pasou? O pobo de Francia tomou a fortaleza de Bastilla en 1789. Así acabouse ca monarquía de Luís VI. Cando pasou? De 1789 a 1799. Porque foi o conflicto. Pola falta de liberdades individuais, a pobreza extrema. 1830 e 1840. O que pasaba era a explotación por parte dos empresarios contra os traballadores, salarios baixos, desigualdades laborais e económicas. Este Karl Marx, que naceu en 1818 en Alemania. Os inventos que se inventaron na miña época foi a fotografía, que a inventou en 1826 Josep Nicepo, e tamén inventouse a bicicleta en 1817, que a inventou Perry Lage. E tamén me tocou a guerra hispanoamericana, que comezou o 21 de abril de 1898 e rematou o 10 de decembro de 1898. Os que participaron foron Capitán Ramón Hacha Caamaño, Capitán Salvador Hacha, Bailey, Ashford e Dolores Aybar de Acuña, entre outros que participaron de outros países como Filipinas, Puerto Rico, Guam e Cuba, e outras zonas de Pacífico Asiático e do Mar Caribeño. Caracterízase pola construcción de vías férreas. O conflicto foi causado pola invención da máquina de vapor, xa que deixaba moitos obreiros sen traballo. Pasou entre 1850 e 1950. Participaron Estados Unidos, Japón, Alemania, África, Francia, entre outros. Despois do conflicto logrouse gracias á invención do telégrafo e ao uso do teléfono permitiron acercar a distintas rexións e facer negocios por todo o mundo. E gracias ao petróleo e a enerxía eléctrica permitironse facer redes de transporte máis veloces. O meu personaxe é Amadeo de Saboya, que este Amadeo de Saboya, que foi un italiano que gobernou como rei en España. E dentro da miña época, o meu invento foi a Coca-Cola, que a inventou John Smith Pemberton. A Primeira Guerra Mundial empezou en 1914 e acabou en 1918. Participaron dous grupos, a potencia da Entente e a potencia central. Foi por asesinato do archiduque Francisco Fernández de Dereito da Coroa Austro-Húngara e da súa muller, a archiduquesa Sofía. Que pasou? A Segunda Guerra Mundial foi o feito máis destrutivo e os feitos máis importantes foi a Guerra de Normandía e Pearl Harbor. Primeiro Alemania empezou invadindo Polonia en 1939. Despois pasou as guerras que xa dicen, e despois os anos da Segunda Guerra Mundial foi de 1939 a 1945. Despois quen participou foi a URSS, Francia, Gran Bretaña, Estados Unidos e China. Os do outro bando eran Alemania, Xapón e Italia. 1945 hasta 1991. Los que participaron, algunos presidentes que participaron fueron Harry Truman,
invasión, xa que Rusia teme a que Ucrania se alíe con outros países e obteña o poder suficiente para ir contra Rusia. E ademais fixeron un tratado no cual deixaba que Ucrania xa non fora parte da URSS. ¿De qué época? De la edad ¿De la edad? contemporánea, Contemporánea. El más antiguo, venga. el Museo de Louvre. Cinco por 4, 20. 20 estudando movementos populares os seus avatares. Revolución Francesa. Ilustracionismo. Ismos idiotas que encheron a idade contemporánea de guerras. Panamericana. Primeira. Segunda. Como los liberales las altas clases sociais ou as obreiros contra os patróns reinos. Traballadores sustituídos por máquinas. Petróleo. Motores. Elementos da segunda revolución industrial que propiciaron avances. De avances A retrocesos. retroceso a guerra civil ao tráfico en Galicia e outros desnecesarios. Rusia. Ucrania. Problemas máis propios de Narnia que trastocan a paz mundial.